A lingua non para dende as vellas cantigas onde as ondas do mar de pico, as ondas do mar levado, xa falaba como falo. Dicía Francisco León, Espertadora da Galicia. buscando alborada, a alba prerosa fala. Os malditos prexuizos son como unha negra sombra que escurece súa honra. Pero ainda así, a lingua non para. Porque na razón de Breogán, que vas falar? Castelán. O longo da nosa historia, a Lingua non para. Que por que falo galego? Porque é a miña lingua, porque tamén é a túa, porque vivo na Galiza, porque non me dá preguiza, porque o fala a miña xente, iso sempre ten en mente, sobre todo porque quero. Por que non falar galego? Crees que vais bailar? Se non falas castelán, non eres un faifoco por falares connosco. Crees que es máis rústico por ter o galego como lingua? Dime. Ti que queres ser? Non pareces un gobexe por falar o galego. Isto era castelao por non falar castelán? Ou era Rosalía por falar como quería? Seses de Santiago, de Viveiro ou de Tui. Veñas da Coruña, de Lugo, de Marín, de Ourense ou de Lalín. Ainda que vivas na cidade ou seses do rural, recorda! Dirás que no instituto non o falas porque as mantes ali dalas en castelán. Ensinarías a contar en inglés, mas non sabes onde ves. O galego é a túa lingua e que aínda non o ves, pois nas aulas A lingua tampouco para. Crees que foi igual por escribir en castelán no teu estado de WhatsApp? En vez de música galega prefires o reggaetón. Por que razón? Chega outro século escuro cando apagas a pantalla do móvil, despois dis a aterrar. Con Muxía, con Brais e con Xián, pero